Bueno, o primeiro, por suposto, é agradecer a invitación a participar neste encontro tanto o Consello da Cultura Galega, na persoa sobre todo da coordinadora Rebeca Blanco Rotea, como do Concello de Mondariz Balneario por dar lugar a acoller este encontro, onde espero podamos sacar cousas interesantes de un debate que é necesario e que é fundamental polo patrimonio, polo que significa o patrimonio do termalismo en Galicia. No meu caso, o encargo é, dentro do que cabe, bastante difícil, por dous motivos, sobre todo. Por unha parte, porque pedironme que fixera unha revisión histórica do que é o termalismo en Galicia, casi nada, 2000 anos de historia para falar aquí, e, sobre todo, porque en media hora, intentando ser o máis estrita posible no que é o caso do tempo. Nese sentido, bueno, intentarei facelo na medida posible, e incluso deixo aquí o teléfono para poder ver xustamente agora. Pois ben, o primeiro, partimos dun recurso que é a auga, e que xustamente Galicia destaca por esa singularidade, non? A importancia da auga e a abundancia. Eu resumo o que acontece aquí no noroeste por calidade, cantidade e diversidade das augas. Xustamente ese fenómeno, isto é un rexistro da Xunta do ano 95, xa un pouquinho antigo, pero reflicte moi ben os 238 mananciais que estaban documentados e que se coñecen xa algún máis incluso. Tamén no caso dos balnearios, evidentemente, o número variou tamén por as fluctuacións de crises, evolucións dos complexos, pero en términos xerais, hoxendía temos uns 21 balnearios en activo. Ben, pois como dicía, esa importancia das augas, esa abundancia, non foi un descoñecido para o que eran os primeiros ocupantes deste territorio, sobre todo dende época romana. Digo de época romana porque o que nos queda máis vestixios, o que temos os primeiros indicios do uso e o emprego destas augas. E como podedes ver nun dos traballos que fixemos de catalogación na Península Ibérica, o noroeste é un territorio realmente significativo. Sí. Vale. Pois neste caso o que temos é unha importantísima concentración de moitas evidencias arqueolóxicas, digo romanas, aínda que seguro que con anterioridade estes mananciais tamén estaban xa ocupados e coñecidos e empregábanse, pero sobre todo en época romana cando aparecen as primeiras testemunhas e podemos documentalas justamente gracias ás evidencias arqueolóxicas. Evidencias arqueolóxicas, pero tamén toponímicas, e manifestacións culturais, religiosas, epigráficas, onde se reflicte xustamente ese fenómeno. Por exemplo, mencionar esa concentración de topónimos, tanto latinos, como todos vos coñeceredes, eses topónimos empezados por aquae. Estou a falar en plural porque xustamente en época romana, no latín, as augas eran, as augas medicinais xustamente falábanse sempre en plural. E iso dá lugar tamén aos topónimos que aparecen nos itinerarios viarios de época romana reflectindo a importancia destes mananciais para a poboación. Eses topónimos tamén van evolucionar, como sabemos todos, tamén hoxendía con topónimos como Caldeliñas, Caldelas, ou Burgas, ou Baños, que reflicten xustamente a importancia das augas para a creación e o desenrolo destes territorios. Outros elementos serían, bueno, aquí teño tamén a representación dos itinerarios viarios do noroeste, os máis coñecidos, e onde xustamente vemos a importancia que tivo estes lugares de augas para concentrar como pontos estratégicos xustamente nas vías de comunicación. Pero ao mesmo tempo temos tamén moitos enclaves con evidencias arqueolóxicas, con descubertas de materiais, pero tamén de estruturas dentro deste patrimonio arquitectónico tan significativo que hai aquí en Galicia, como poden ser os exemplos xa mencionados do balneario, por exemplo, de Lugo, os de Carballo, Ourense, e outros enclaves con un grandísimo potencial arqueolóxico. Caso de Caldas de Cuntis, Caldas de Reis, Bande, Lobios, etc. Ben, simplemente mostrar unhas imaxes, porque penso que este patrimonio arquitectónico que estamos a traballar e que estás a descubrir xustamente nos últimos anos apareceron bastantes novas evidencias, fálanos dunha riqueza enorme e podemos aprender moitísimo hoxendía
de cara ao futuro, de como en época romana se enfrentaron a diversas situacións problemáticas, caso dos ríos, como acontece aquí, penso, na Fonte do Troncoso, non? Como solucionan problemas de pesos, como solucionan problemas de construccións. Xustamente estudándose estas evidencias, podemos aprender moito de cara tamén á protección do patrimonio e á protección e difusión de este tipo de enclaves. Sobre o balneario de Lugo falará o noso compañeiro, o doutor Mario Crescente, pero bueno, é un proxecto que fixemos xustamente para analizar a arqueoloxía constructiva no balneario de Lugo. Outros exemplos que coñeceredes tamén o de Ourense, onde xustamente no emblemático lugar das Burgas atopouse aí uns anos pois, o complexo termal de baños xustamente explotado de época romana e que foi o que deu lugar tamén á propia cidade de Ourense, entre outras cousas. Un exemplo interesante e curioso é o de Carballo, onde, aínda que non temos hoxendía evidencias arqueolóxicas, temos documentación que así o atribúe, non? A existencia dun gran balneario, xustamente pola disputa polas propiedades das augas. Fíxose unha excavación no ano 1771, aproximadamente, onde apareceron estas evidencias que, por sorte, foron documentadas nun plano por un dos arquitectos máis significativos deste período, Caveiro, donde documentouse xustamente debaixo do manancial, da estrutura moderna, os restos do edificio romano. Tedes que recordar que cando estuvo a falar de balneario romano, non estuvo a falar das termas que todos coñecemos, as termas hixénicas, ou como poderían ser as famosas termas da Caracala, ou termas que podedes coñecer en distintos enclaves. Estuvo a falar de balnearios, é dicir, de espazos de augas medicinais. E, polo tanto, teñen que explotarse no mesmo lugar para aproveitar as cualidades físico-químicas destas augas e as súas propiedades salutíferas. De aí que o problema que temos con este patrimonio é xustamente a reocupación dos espazos, non? E o difícil que é conservar, se estamos a construir un balneario encima de outro balneario, o difícil que é xustamente conservar as evidencias antiguas. Pois isto é unha testemunha xustamente de ese exemplo. Se seguimos un poquinho este percorrido no tempo, viaxamos, deixamos o período romano, e moitas veces, cando falamos da época medieval, pensamos que un momento totalmente de esquecemento, un momento de total desuso destes mananciais, estamos cada vez vendo máis, gracias aos estudos arqueolóxicos e ás fontes documentais, que eso non foi así realmente, senón que a medida que en determinados espazos estamos a ver que existe unha riqueza documental enorme que fala da construcción de balnearios, como poderesían, por exemplo, en Bath, en Inglaterra, sí, a mellor coñecedes, pero tamén de distintas guías de viaxeiros, de xente que vai visitar estas augas, dentro dese tipo narrativo de balneis, onde xustamente se fala de como teñen que usar estas augas. E así temos o exemplo da Baía de Nápoles, concretamente no espazo de Baía, onde temos un libriño de Pietro Dievoli onde nos fala deste tipo de baños e como se deberían empregar estas augas. Estamos a falar do século XIII. No caso de Galicia, é verdad que non tenemos moitas evidencias escritas sobre este período, é un poquinho difícil poder coñecer ben cal é a situación. Pero si o temos de documentación tanto de testamentos como de documentación despois dos séculos XV, XVI, onde nos fala de existencia deses restos antigos de emprego das augas. Por exemplo, unha curiosidade é a guía do peregrino de Cunin, que é un viaxeiro que vai camiño de Santiago, no camiño de Santiago primitivo, e que describe a situación dos balnearios, neste caso do balneario de Lugo, e fala como a xente estaba a empregar esas augas, aínda que non estaban en moi boas condicións, pero como seguían tendo valor e importancia para eles, non? O mesmo para outros baños con documentación posterior nos falan de como antes empregábanse esas augas e como quedaban restos desas ocupacións primitivas. Damos un poquinho máis no tempo e xustamente xa no século XVI, fundamentalmente, cando empezan a haber coleccións e descripcións de territorios, onde se nos falan, empezan a mencionarse estes mananciais, os máis significativos de cada territorio.
Así, por citar algunos ejemplos, tenemos las obras del licenciado Molina, de Ambrosio de Morales, por ejemplo, donde ya aparecen las menciones a importancia de estos mananciais en este territorio. Una curiosidad que puña abaixo de todo es que justamente esta información aparece en guías de otros personajes, de otros ilustres que aparecen, por ejemplo, en Italia. Tenemos referencias a las termas, por ejemplo, de Ourense en guías italianas que fan referencia a la importancia de estas aguas. Como vemos, empezamos ya un momento en que ese interés se recuperase, ese interés por voltar a las aguas, por recuperar ese valor de este recurso natural para poder sacar de un máximo beneficio y que no quede en no esquecimiento. A obra por antonomasia da recuperación da importancia do termalismo es justamente a finais do século XVII con Limón Montero, Alfonso Limón Montero, el espejo cristalino de las aguas de España, donde é a primera monografía que faise referencia directa a todos estes mananciais, a todas estas aguas no contexto da península, sobre todo no territorio español. En él volvese a facer cada vez máis, aparecen máis fontes vinculadas ao territorio de Galicia. Outras obras destas sí xa son de persoaxes galegos, como pode ser Gómez de Bedoya Paredes, que é un ciruxán, un catedrático de ciruxía da Universidade de Santiago de Compostela, empeza a facer a primeira gran enciclopedia do termalismo, coa única pega, ou pena, que quedase na letra F. Non sabemos moi ben por que, solamente pudo facer dous volumes, e, polo tanto, aparece solamente o listado de balnearios, en este caso de augas galegas, justamente documentados ata a letra F. Aparece así este pequeno listado de enclaves. Pero temos a sorte justamente de que é galego, e que fixo un manuscrito onde justamente reflicte 54 das fontes que ele consideraba máis importantes en Galicia. Entre que, por curiosidade, que xa que estamos aquí en Mondariz, aparece justamente tamén este clave, enclave xa mencionado en 1772. As referencias, basicamente, vinculase máis a espazos, como vemos na foto, é unha foto moderna, é unha foto dos baños de Bande, fai uns anos, xa fai 10 anos, máis ou menos, onde un poquinho poderíase asimilar o que vemos, o que se podería ver ou vivir naquel momento. Non que era o emprego das augas en espazos excavados, sen grandes estruturas, salvo en aqueles casos que quedaban os restos das termas antiguas, das evidencias antiguas de construcciones romanas. Eso troca, como decía ben Rebeca, justamente a principios do século XIX. Dentro da moda que existe en Europa, Centro Europa, sobre todo Francia, un paradigma neste caso, justamente inténtase recuperar estas aguas e o prestixo que deberían ter. Para elo, o que se fai a partir de 1816, a partir da Real Orde de Fernando VII, pues justamente chamar a atención a necesidade de coidar este recurso, de darlle as infraestructuras necesarias para un correcto aproveitamento. E, ademais, volvo a incidir en que estamos a falar de augas meromicinais, polo tanto, teñen un tratamento, son para a saúde, e, polo tanto, teñen que contar tamén con médicos directores que coiden e protexan estas construccións que se teñen que empezar a facer para un correcto uso de estas aguas. As primeiras prazas, curiosamente, pues, aparecen na provincia de Ourense, solamente Cortegada contaría con unha primeira mención á necesidade de esa construcción xunto cos casos de Cuntis, Caldas de Reis e Caldelas. E posteriormente vemos o listado de como se van ganando justamente as prazas de médicos directores para a protección destes mananciais. Aquí temos un exemplo, todas estas memorias en unha documentación preciosa que gárdase a maioría na Facultade de Medicina da Universidade Complutense de Madrid e conta, pois, algunhas son realmente interesantes para coñecer os avatares, as distintas situacións dos enfermos, das infraestructuras, dos restos que se conservan e as distintas evolucións dos edificios. Que provoca xustamente esta orden, este fomento da presencia de médicos e investigadores? Pois xustamente é que recuperar
o valor real que teñen estas augas con estudos científicos e co análise das augas. Xa se facían con anterioridade, pero cada vez con un carácter moito máis específico e científico. Dentro de que eran tamén os principios higienistas que se desenvolven no contexto europeo. Desa forma, pois, o que se pretende que realmente sean curas, sean espazos de cura, de tratamento, da saúde, e que un recurso, non tendo outro medio como os medicamentos, pois que as augas podan, de alguna forma, realmente ser empregadas e sacar o máximo partido para o ben de todos. O século XIX é riquísimo en xeral no territorio da península, pero en Galicia penso que especialmente, ¿no? Temos un gran grupo de persoas, de investigadores, de docentes, que xustamente vincularon a súa investigación a recuperar o valor destas augas. A partir de, bueno, de a exposición balnearia bibliográfica, fixo ser unha recopilación moi interesante xustamente das biografías de moitos destes investigadores. Sen embargo, que pasou, que aconteceu en Galicia? Bueno, pois, xustamente, o desenrolo non foi igual que en outros territorios, ou non exactamente igual, senón que normalmente os aproveitamentos seguiron a ser moi desiguais, normalmente de carácter máis local, familiar, e con un investimento non sempre suficientemente necesario para levar a cabo grandes construccións ou grandes desenrolos. Hai máis dos problemas en sí das propiedades, e temos que recordar tamén as malas comunicacións, non? Sempre mencionan a dificultade de poder chegar a algún destes balnearios, os grandes traxetos que tiñan que facer, a dificultade para poder disfrutar destas augas, non? Pese a todo, vemos un elenco de enclaves deste carácter máis familiar, deste carácter máis tradicional que temos por toda a xeografía. Aquí solamente mostro algunha das fotos, pero o que quería sobre todo evidenciar a riqueza, a diversidade, a variedade de enclaves termais desenvoltos por toda Galicia. Con, además, uns fondos documentais, temos unhas postais e unha información bibliográfica que é realmente interesante e distintiva de outros territorios. Temos, por esa parte, estas vilas termais, estos bananciais, estos balnearios que dan lugares a grandes enclaves dentro do que é a realidade galega. E, xunto a eles, empeza xustamente a principios do século XX a existencia de novas propostas que intentan igualarse a eses modelos europeos, recuperando toda a realidade do territorio, ganando a importancia do territorio, pero ao mesmo tempo buscando a comodidade dentro do interese da burguesía enriquecida, ¿no?, de disfrutar de espacios de ocio, como ben dicía antes Rebeca. Por lo tanto, grandes exemplos empresariais que son de verdade necesario seguir estudando, seguir valorando e recoñecer a importancia que tiveron para o desenrolo dos seus territorios. Eu incluín aquí pues, o caso de Guitiriz, ainda que é a menor escala que os outros exemplos que podemos ver na imaxen. Temos o exemplo de Cabreiroá, que nos falarán despois, me imagino, no ámbito de Verín, un exemplo interesantísimo de como se vai intentando desenvolver no interior da provincia de Ourense pues un enclave termal de importancia, pero tamén os paradigmáticos exemplos de Atoxa e, por suposto, Mondariz Balneario, que, sin ningún lugar a duda, é un exemplo a seguir. Non podemos esquecer, ademais dos balnearios, a importancia industrial, non? Foi un motor económico en todos os sentidos, sin dúbida, as augas medicinais. En ese caso, non solamente como espazos de baño, de tratamento, de saúde e de ocio, senón tamén, bueno, a riquísima industria que se levou a cabo en torno ás augas, aproveitamento de bebida destas augas, coas embotalladoras, que siguen a ser moitos motores en según que zonas, caso de Cabreiroá, o caso de aquí de Mondariz Balneario, por suposto, as sales e xabóns, por exemplo, na Toxa, pero tamén en Catoira, por exemplo, ou toda a diversidade de prensa e publicidade, cartéis, que se desenvolven en moitos destes complexos. Ao mesmo tempo,
voltamos a unha nova crise con período de guerras, de cambios de paradigmas, onde empeza a surdir a medicación, empeza a decir os medicamentos para o tratamento, polo tanto, xa non a mesma necesidade destas augas, empezan a xurdir outros intereses tamén constructivos e, polo tanto, tamén temos que lembrarnos de todo este patrimonio que desapareceu ou, en gran medida, que foi transformado ou que incluso non se chegou a realizar. Un patrimonio riquísimo que, por sorte, está parcialmente documentado, pero que temos que seguir traballando arreo. En todo caso, a partir dos anos 80, como ben dicía antes Rebeca, vemos un rexurdir de todos estes espacios e a riqueza de balnearios, casas de baños, balnearios pequenos, balnearios grandes, é enorme e segue sendo o noroeste un exemplo dentro do que é a península e podería decirse tamén dentro do que é Europa. E penso que é importante que non esquezamos todo ese patrimonio que dá lugar justamente a esta riqueza de balnearios, pero tamén o seu futuro. Neste caso, dentro das consideracións, xa para rematar, querería chamar a atención xustamente desa riqueza patrimonial que temos do termalismo en Galicia. Sen dúbida, son reflexo do patrimonio. Son uns des elementos que xustamente fixeron desenvolver moitos destes espazos. Temos un riquísimo patrimonio termal, pero non somente con elementos construtivos. Temos unha riquísima bibliografía, unha riquísima cultura, unha riquísima desenrolo económico que foi xustamente gracias a estes mananciais de aguas termais. Tenemos unha riqueza arqueolóxica que aínda está por descubrir na moitos casos. É un valor arquitectónico, non somente moderno, sino tamén romano, que temos que seguir descubrendo e valorando. Xustamente en ese interese por seguir coñecendo desa forma, a partir de coñecer, poder protexer mellor, poder divulgarlo, e sobre todo, eu penso que este encontro xustamente debería versarse moito en como facer para vincular tradición e progreso. Porque penso que non son cosas que sexan incompatibles, sino que temos que xustamente buscar ese elemento que nos permita a convivencia entre toda esta riqueza e que xustamente a partir dela podamos seguir pensando nun futuro prometedor. No caso do balneario na poboación de Mondariz Balneario, penso que é un exemplo paradigmático. Penso que ten todos os recursos e todos os elementos para xustamente ter un futuro prometedor, pero sen esquecer o pasado, senón xustamente convivindo con él, disfrutando, aprendendo del, porque temos moito que aprender do pasado, para poder xustamente construir un futuro viable con moito percorrido. Nada máis. Gracias.